Pontecesures sempre foi un concello donde a política se viveu, creo que un pouco a flor de pel, non? Aí eu teño falado moito minifundismo político, hai moitas sensibilidades, hai moitos colectivos implicados a nivel xuvenil e a nivel empresarial e a nivel, sobre todo, actividades comerciais. E cada un deles ten unha sensibilidade distinta, co cal fai un pouco que calquera deles sea capaz de aportar un número suficiente de xente que, chegado o caso, concurra a uns comicios. O cal fai que, en algúns casos, e neste en concreto, xa digo, por ese motivo, que sea práctica habitual que nas eleccións seamos así, entre que somos sobre 2000 e pico votantes e tantas candidaturas, o cociente electoral pues baixa e eso, calquera, como podes ter un concelleiro ou dous con moi poucos votos. Bueno, estuvemos facendo eso, un traballo creo que importante, un traballo de cando menos tratar de unir sensibilidades. Hai que recordar que a primeira vez que me presentei para a alcaldía no 2011 éramos sete candidaturas, das cales catro eran escisións ou salíamos todos das familias do PP, co cal compartíamos unha base política común. E un pouco que fixemos estos anos, tamén en base a este goberno tripartito que naceu da moción de censura do ano 16, viñamos un pouco a poñer un denominador común en canto a maneira de traballar, co cal, hai esa certa sensibilidade de cando menos aglutinar, ou mellor, incluir nunha única forza política distintas sensibilidades que teñen salido do centro-dereita. Pontecesures, históricamente, cando digo históricamente, estou me referindo á época dos romanos. É dicir, sempre foi un pouco crisol de culturas e tamén nodo de infinidade de camiños. Na actualidade sigue o sendo igual e un dos motivos polos que de mediados do século pasado até agora Cesures foi gañando población foi un pouco por un lado, os beneficios e os hándicaps que temos en canto a comunicacións. Estamos pues, comunicados por autopista, por carretera nacional, polo río, pola carretera, por decir, temos podemos entrar e salir de cantas maneiras poida haber. Hai un precio de vivenda asequible, hai unha calidade de vivenda asequible. Somos uns dos poucos concellos que teñen saldo vegetativo positivo, co cal fai que teñamos que ser todavía máis sensibles, se cabe, pois, coas instalacións deportivas, cos parques infantiles, coa limpieza viaria, con desta serie de cousas que representan pois, un porcentaxe importante no que a xente considera como benestar, non? Paralelamente a todo eso, o tema turístico non podemos pasar ou non debe pasar inadvertido, temos que aproveitar todas esas sinerxias que este tipo de ventaxas nos ofrecen. E o Camiño de Santiago é unha delas, é dicir, o Camiño Portugués, polo que todos os anos pois, pasan 50, 60 mil personas, non pode pasar inadvertido. O río, para min, a veces, me suelen decir, joder, alcalde, tú parece que estás obsesionado con el río. Dicir, o río foi sempre un xeito de vida para Cesures. Unha fonte de riqueza. Unha fonte de riqueza e si percibimos, sobre todo, os que facemos ao mellor un análisis máis exhaustivo, que Pontecesures sempre foi un pouco medrando cara un pouco de espaldas de costas ao río, non? E o que tratamos é un pouco de revertir esa situación. Por tanto, calquer boa parte das inversións que se teñen feito nestes últimos anos desde o equipo de goberno incide indirecto e indirectamente en todas esas cousas, non? Entendemos que o río ten que ser un elemento dinamizador económico e ten que ser un elemento vertebrador tamén a nivel cultural. Co cal, calquer esforzo económico ou de outro estilo que se faga nese sentido non será nin tempo nin cartos perdidos. Co cal, bueno, dicir, de aí un pouco que teamos volcados na millora das infraestructuras portuarias en canto a, pois eso, ter capacidade para traer barcos de pasaje e tamén, bueno, que encontren un entorno axeitado para o turista que chega.
falaba ou comentábamos estes días que estamos un pouco ultimando todo o tema da Festa da Lamprea. Tradicionalmente, ven estar celebrando o Día de San Lázaro, este ano cae o 7 de abril. Buscar un pouco, sabe, decir, cambiar a estrategia. A estrategia, caleo, a problemática ben derivada de que un peixe que se dá dunhas condicións, bueno, a veces, xa, complexas, non? É dicir, se o río trae moita agua é malo, se trae pouca agua tamén é malo, se está de norte é mellor, pero se está de sur tampouco, se fai moito frío, exactamente. De todas formas, incluso a propia xente que se dedica aos das 16 embarcacións que temos na actualidade destinadas á pesca da lamprea, constatan esta mellora na calidad da agua do río, fai que, bueno, que se estén collendo incluso máis lampreas que as que se collían antes. Se fixeron tamén esforzos nese sentido, se fixo, houve dúas remodelacións da Plaza de Abastos, encaminhadas un pouco a que, bueno, víamos que era unha plaza que atraía moita xente do pueblo, incluso de concellos limítrofes, pola calidad dos produtos casi e tal, e aparte porque, bueno, e isto tamén relacionado, fomos quen de establecer o que se chama e o que está ali, que é a Casa da Lamprea. É unha especie de lonxa, en teoría e na práctica, é dicir, un pouco unha maneira de buscar a trazabilidade do peixe, é dicir, se antes se facía unha venta directa moitas veces, pois o que temos que facer é dicir, aporta un valor engadido á pesca da lamprea, de maneira que incluso algúns productores de outras zonas se interesaron na compra da lamprea de Pontecesures justamente por ese motivo, porque á hora de comercializar necesitamos ter un pouco o DNI desa lamprea, sabemos de onde ven, co cal, pois igual que pasa pois noutros produtos, pois que teñen certas características que os fan únicos, na lamprea de Pontecesures pois estimamos que tamén o debe ter, co cal, bueno, hai que buscar unha maneira de evitar o mellor intrusismos de outro tipo de peixes que proveñen moitas veces incluso fora da nosa comunidade autónoma. En principio, ben é certo que, pois eso, hai 30, 40 anos, si era un pouco, a veces era incluso casi cómico, un pouco esa rivalidade, porque non estaba fundamentada en nada. E, por exemplo, no meu caso, pois, mellor incluso é paradigmático, non? Porque, decir, eu nacín en Padrón, a pesar de que marchei no ano 99 para Pontecesures, non? Pero sí, mantemos boas relacións e incluso chegamos a facer cousas xuntos. Pois, a última, pois, fai 15 días ou así, tivemos unha reunión o alcalde de Padrón e eu, en canto a que se vai a desenvolver unha concentración parcelaria, é a única que se está facendo en Galicia que afecta a dúas provincias, a zona de Padrón, do lado dunha beira do Ulla, e a zona de Pontecesures desta beira do Ulla. Solemos ter colaboración, participamos en actos conxuntos, cando, pois eso, non sei, actos de Rosalía, eu acerco malí, ou se hai, pois non sei, homenaxes a Borobó, el ven aquí, que decir, bueno, solemos ter boa relación, porque a fin de contas o único que nos separa é unha ponte. É dicir, que esas bellas rivalidades que había antes un pouco, creo que son épocas superadas e hoxendía temos, máis que nada, porque estamos todos condenados a entendernos. É dicir, non existe outra maneira máis que para conseguir que colla certo pulo unha comarca, que haxa certa sintonía entre os alcaldes. Se non somos capaces de superar diferencias personales, é mellor, pois eso, dificilmente poderíamos estar no posto que estamos. Pontecesures, insisto, aparte de ser, somos por extensión o segundo concello máis pequeno da provincia de Pontevedra, apenas 7 km cuadrados. Sin embargo, pois bueno, é dicir, históricamente sempre foi un núcleo importante, foi un núcleo de burguesía comercial importante. A primeira feira do automóvil de ocasión, que todavía tense feito, non fai moito, a primeira en España foi ali. Sempre foi un pobo de xente moi comprometida. De xente moi comprometida e xente moi innovadora. A cerámica celta, é dicir, sempre foi xente que foi capaz de sacar adiante proxectos que, ao mellor, impropios para un concello tan pequeno e ali pois, se consagraron, non? E nese sentido, pois, é un pouco tamén
para o mal e tamén para o bo, que é dicir, para certas cousas, pois dá esa pluralidade de opinións que suele desembocar en pluralidade de sensibilidades e pluralidade de partidos, pero para outra cousa axuda tamén moito a, bueno, a ser innovadores e a ser, bueno, é dicir, hai colectivos importantes que destacan, igual que o colectivo dos baleiros, os pescadores da Lamprea, pois son un colectivo, bueno, que goza de esa publicidade e desa o colectivo dos churreiros que o falábamos, que bueno, recuperáramos a festa do churro, pouca xente sabe que Ponte de Sullos é un dos lugares onde hai máis familias destinadas á fabricación deste postre, co cal, bueno, todos os anos facemos unha exaltación dese produto. Pulpeiros tamén, hai moita xente que se dedica ao tema do pulpo, ás feiras. A ver, é unha xente sobre todo implicada, quer dizer que hai colectivos que teñen moito pulo e que sacan adiante cousas que ao mellor, sabes, concellos de outra dimensión todavía non son capaces de sacar. Eu entendo que Ponte de Sullos está condenada a ser, non sei se dormitorio, pero cando menos si conta, ou polo menos a labor que temos que facer é de dar, crear esas condicións ideais para que Ponte de Sullos sea capaz de, igual que o está facendo agora, asentar población. É dicir, temos que ser estar implicados e temos que ser quen de conseguir e de mellorar os servicios que temos, non? Sobre todo para a xente xoven, que é a que, ou non tan xoven, bueno, é o margen de edad, en edad de ter fillos, que, claro, decántase por eso, é dicir, e temos guardería cerca, e temos cole cerca, e necesitamos autobús para ir, é dicir, a maioría dos nenos en Cesure, sacando unha parte que vai en autobús, o resto vai todo o mundo andando. É un sitio seguro para vivir, hai parques infantiles axeitados, hai instalacións deportivas axeitadas, contamos con servicios de atención, contamos con zonas de tempo libre. Entón, bueno, ese é un pouco no que temos que traballar, é dicir, mellorar todavía o que temos. Hai moitas cousas que hai que facer nese sentido, temos feito xa moitas, pero entendo que é unha das direccións nas que temos que traballar. E se iso o facemos ben e o facemos con sentido, somos quen de aproveitar esas ventaxas comparativas que ineludiblemente temos, porque están aí, estamos falando a nivel de comunicacións, a nivel de infraestructuras e a nivel de que somos zona de paso de milleiros de peregrinos, pois seguramente seamos capaces de crear sinerxia e toda oferta crea a súa propia demanda de primeiro de economía que fai que Ponte de Sullos medre e se asente población. A situación actual, pois, bueno, é un pouco de calma chicha, todo o mundo nos estamos mirando así un pouco polo rabillo do ollo, non? Eu creo que non vai haber, pois, eso, grandes sorpresas, é dicir, eu conto que sigamos sendo, pois, entre 5 a 6 candidaturas, que é o que tradicionalmente se ven presentando as candidaturas municipais. Tamén digo, e estadísticamente está aí, é dicir, en todas os comicios a nivel autonómico e nacional si gana o PP con maioría. Nas anteriores eleccións o PP foi a forza máis votada, pero necesariamente, un pouco polo que falábamos desta fragmentación e deste minifundismo, pois obríganos a chegar a pactos. Nesta última, pois bueno, conseguimos un pacto pola dereita que foi un pouco que se consolidou e está gobernando. E hai que ver, non o sei, isto facer cámalas é un pouco arriesgado. Eu entendo que, bueno, confío en que creo que fixemos unha labor máis que digna e que eso, pois, posiblemente reforce un pouco a percepción que ten o veciño de Cesures sobre o traballo feito. Eu entendo que si deberíamos mellorar os resultados do ano 15, non sei. Insisto, a ver, tamén non se pode ser insensato para ver de que conseguir maiorías absolutas é moi difícil, hai moitos anos que non se consiguen maiorías absolutas. De todas formas, pois, bueno, é dicir, eu creo que non resultará demasiado complicado, en caso de ser necesario, pois buscar aliados políticos, como fixemos, que compartan un pouco, insisto, esa base ideolóxica e tamén esa mesma percepción que temos de cara ao que queremos en que se convirta Ponte de Sullos.